A principios de setembro, o alcalde de Noia viaxará a Madrid para manter un encontro cos responsables da demarcación de costas do Estado. Baixo o brazo, numerosos proxectos. Un dos máis inminentes, a rexeneración da franxa costeira de Testal. A construción dunha senda peonil dende o Areal ata Taramancos evitará o acceso rodado á zona dunar, impedindo que se siga a deteriorar esta área de tanto valor ecolóxico. Se mellore a conectividade a través dunha senda peonil que vai nunha estrutura elevada, unha estrutura ou ben en madeira ou en algún material sintético que fundamentalmente busca dous obxectivos. Por unha banda, facilitar o acceso peonil dende Testal hacia a praia de Taramancos para logo darlle continuidade no futuro nunha zona de alto valor ecolóxico, tendo en conta que forma parte da rede Natura e lugar de importancia comunitaria que busca dous obxectivos. Por unha banda, mellorar esa accesibilidade, por outra tamén evitar o estacionamento de vehículos nesa zona próxima ao Areal. Nos últimos meses, dende o Concello, levános a cabo unha serie de actuacións colocando uns volardos e unhas pedras que imposibiliten o tránsito de vehículos a través desa zona. Con esta actuación complementaríase, habilitaríase tamén unha zona de estacionamento para vehículos na zona interior, melloraríase o aspecto dese conxunto. Esta actuación, que xa se atopa en fase de exposición pública, vense sumar a outros ambiciosos proxectos que Costas está a cometer no Concello noiés, que tamén se abordarán neste encontro. Está previsto manter na primeira semana de setembro unha reunión novamente na Dirección Xeral, onde se aborde tanto este asunto como tamén o relativo ao adiantamento e a mellora da fachada marítima de Noia, as actuacións de continuación da rexeneración da ría e tamén a construción dunha glorieta, dunha rotonda na desembocadura da Ponte do Campo de Noia para mellorar esa conectividade hacia o núcleo urbano e hacia o casco histórico. O alcalde noiés aproveitará a súa viaxe a Madrid para solicitar a construción dun acceso peonil dende a Bruñeiras a Río do Porto, de xeito que se habilite un paseo duns 7 kilómetros.